Xuntos por Sanxenxo materializará a volta de Catalina González á primeira fila da política local en Sanxenxo. Muller traballadora ante todo, redeira e hostaleira, este é o perfil dunha portonovesa que, como ela mesmo manifestou, non entende a vida sen a política. Y la política es mi vida, no entiendo mi vida sin la política. Me dedico a otras cosas, obviamente, pero está claro que lo que pasa en mi ayuntamiento es lo que más me preocupa y es de lo que no quiero prescindir. Y por eso me he, pues, animado a volver a formar parte de un proyecto político en este caso. Neste novo capítulo político da exalcaldesa popular non existen ideoloxías, tan só persoas con un mesmo proxecto, segundo sinalou na súa presentación. Es un proyecto que no tiene ideología principal, quiero decir, somos un grupo de personas que ahora os presentaré, las que están presentes, claro, además de otras, que no todas tenemos el mismo pensamiento ni la misma ideología, pero que sí todos tenemos una misma finalidad, que es el progreso de nuestro ayuntamiento, la atención en los problemas del día a día, de lo que más nos preocupa, y buscar las formas de cómo hacerles frente y cómo resolverlo. Consciente de que o tempo non é moito, admiten que é tempo de traballar, de organizarse, de trasladar un proxecto común a todo o municipio. Ademais, González afirma que Sanxenxo é Silgar e Portonovo, pero tamén outras parroquias. Sanxenxo es Silgar, es Baltar, Caneliñas, Canelas, todas las playas, pero también es Nantes, también es Dorrón, también es Bordones, también es Sarra, también es Sayos, también es Pontes, Outullo. Es decir, estamos hablando de lugares que tienen problemas concretos y que hay que atender. Después, que creemos que realmente se están dando muchos bandazos. O sea, hemos asistido a 4 años donde se ha prescindido completamente de la marca Sanxenxo. Catalina González amosouse durante toda a presentación aos medios convencida da súa volta política, a pesar de recoñecer que cando se retirou non pensaba volver. A pesar diso, sinalou que foi despois de escoitar e falar con moitos veciños o que o fixo animarse a tomar esta decisión. En canto ao PP, non tivo pelos na lingua en sinalar que é un partido que non a representa.